Son moitos os ribeirenses que agardan a reapertura das instalacións municipais da Fieiteira para poder retomar a práctica deportiva. En principio, no arranque da fase 2, tan só abrirá a pista de atletismo o día 25 de maio. O resto das instalacións terán que agardar ata o 1 de xuño. O pabillón dividirase en tres espazos para acoller o ximnasio e as actividades dirixidas. Que sí, que vai estar aberto en esta primeira fase que comeza o día 25 é o estadio de atletismo, non? Donde cas medidas e protocolos oportunos xa se poderá entrenar. E de outra forma, o que estamos é traballando tamén para que, como ben saben, o polideportivo da Fieiteira, veremos se extensible a outros polideportivos, pois se poda dividir o que é en tres, gracias ao que son as cortinas divisorias con espacios cada unha de aproximadamente 400 metros, para adicar o que é a bike, é decir, o spinning, bicicleta, etc. Por outra parte, outra zona o que é cardio é unha terceira zona que é para as actividades xa con monitorado, non? En este caso vamos a empezar o día 1 e sobre todo por non perjudicar o que son a actividade dos ximnasios municipales que teñen decidido empezar ese mesmo día. No que respecta a piscina municipal, aínda non hai data para que volva a estar operativa. As limitacións que suporía a presenza dun só usuario por calle, así como a prohibición de usar os vestiarios, fan inviable a súa posta en funcionamento. La piscina na vamos abrir, básicamente porque a norma e protocolo permite un uso tan solo dunha persona por calle. Entonces estamos a falar de 6 personas á hora, o cual é dificilmente sostible, sobre todo ca cantidad de asociados que ten o pabellón. Se a eso unimos que non se poden utilizar vestuarios nin ducharse ali, fai prácticamente imposible en este tipo de instalacións telas abertas. O Concello traballa tamén no reforzo das medidas de seguridade noutras instalacións municipais, como a biblioteca ou a casa consistorial, a que a partir do mércores poderase acceder xa pola entrada principal.